Ola, benvidos ao Centro de Día de Alzheimer de Ribeira. Son Noelia Riaño, a súa directora, e convido vos a ver as nosas instalacións. Todos os días, a media mañán, entre unha actividade e outra, servimos un pequeno almorzo. Vexamos que actividade nos ten preparada Martina na sala de usos múltiples. Mira, daqui pode salir un xersei, non? Sí, claro que sí. Está ben. La quería yo tanto y se fue para nunca volver. Moi ben, Luisa. Na aula de formación realizamos actividades de estimulación cognitiva. Cantos ramiños de perixel hai? Un ou dous? Dous, moi ben. Que máis? Cambio 1, cambio 2, cambio 3. Este é o noso servizo de enfermería, onde de xeito diario preparamos a medicación dos nosos usuarios. Espero que vos gustara o noso día a día no Centro de Alzheimer de Ribeira.